Neste vídeo vais explicar un exemplo da segunda proba voluntaria con ordenador, na que entran os temas 4, regresión, e os temas 6, variable aleatoria. Dentro do tema de variable aleatoria necesita integrar algo no que R non fai habitualmente, ainda así existe algún paquete que pode facelo, polo menos en casos simples. Entón, un exemplo do que se pode facer, digamos, o paquete chamase Mosaic Calc, no que instalar non me con R por defecto, e na hora de informática eu ter que instalar xusto antes de facer o examen, porque a hora de informática non garda os paquetes instalados. Con ele o que se pode facer son derivadas, integrais, que les chama antiderivadas. A derivada fese cun comando de mayúscula, antiderivada un comando anti-d. Nos dous coinciden nunha cousa, lle que poñer a fórmula da función e a variable respecto da que se deriva, o sea, fórmula variable x, fórmula variable x, o mismo para derivada e para integral. Se de aquí o resultado sería unha función, se lle queremos aplicar a función nun punto, escribimos anti-d, a función en función de x, resolveríamoslo e aplicaríamoslo nun punto 0. Por que hai que facer isto en particular? Por exemplo, para probabilidades de intervalos. Para que usaremos estas operacións? Pois, repasando un pouco unha chuleta de teoría, podemos ver que se nos dan a función de distribución, derivamos para calcular a función de densidade, e se nos dan unha densidade, integramos para a función de distribución. Por poñer un exemplo, se queremos calcular unha probabilidade dun intervalo, temos que integrar nese intervalo a función de densidade. Se nos dan a función de distribución, bueno, non hai que derivar nin integrar, simplemente restar nos extremos. E se tivésemos unha esperanza, calcular algún tipo de esperanza, teríamos que integrar. Esos serían algúns dos exemplos dos que se usan este tipo de operacións. Isto é unha chuleta, ou un resumen máis ben, que está colocado dentro da información que se vos dá para preparar esta proba. Vou comenzar agora ca explicación dun exemplo de examen. Primeiro hai que conseguir estar dentro, o sea, na web, dentro da página de información da segunda proba voluntaria. Ir a ela, bueno, hai distinto material, pero hai dos cosas importantes. Un ficheiro zip que ten as mesmas cousas que un exemplo do que se vos entregará o día da proba, pero tamén está un ficheiro de exercicios e exemplos con exames resoltos e, o que é máis importante, un PDF con cada un dos tipos de exercicios que se poden preguntar. Están divididos en dúas partes. A primeira delas é tema 6, variable aleatoria, e unha segunda parte de regresión e correlación. É unha explicación de como se resolve. Ademais, temos algúns exames resoltos, e por aquí tamén anda un exemplo do código que se vos entregará. Ben, iso é para preparar. O día do examen, como tendes que facer? Bueno, teño aquí o exemplo, estará noutra páxina, o que tendes que descargar, pero antes de descargar, sempre crear un directorio de traballo.
onde meteredes todo o que necesitedes para o exame. Vou baixar o exemplo que poxen aquí. Bueno, este vídeo que estou grabando estará nesta ligazón. Vale, aquí está o exemplo con material, as mesmas cousas que recibiredes o día da prova. Ben, está o exemplo de código, está un proxecto, un acceso directo, está un exemplo de examen en R, un ficheiro de código de R, está un exemplo en PDF. Ahora os digo por qué. Ben, abro. O motivo de poñer o exemplo é que así podedes ver as fórmulas, unha función de densidade, unha función de distribución, polo menos podedes visualizalas, que é máis fácil que visualizalas aquí que dentro do propio ficheiro de R. No ficheiro de R están, é importante que estén porque os permitirán copiar e pegar e será máis fácil resolver as cuestións. Ben, unha vez que temos todo metido dentro do cartafol, do directorio de traballo, abrimos desde a ligazón, desde o proxecto, e abrimos o ficheiro de R, non o PDF, que xa os coñezo, o ficheiro de R. Ben, entón, son 6 preguntas. As 4 primeiras son de variable aleatoria, A, B, C e D. Está despois a segunda parte con 2 preguntas de regresión, E e F. Empezaremos antes ca parte de variable aleatoria, a resolver as preguntas de función de densidade e de distribución. Se queredes ver o examen máis claramente, ahora pode ser o PDF aquí ou incluso desde o cartafol directamente. Estas son as mesmas preguntas. Tedes unha copia en formato R e en formato PDF. Isto é para que podades verlo con máis claridade. Se vos resulta máis fácil observar esta forma de escribir as funcións. Se non, por exemplo, esta función de densidade de 1 menos 0x 0,5 por x con x entre 0 e 2 correspóndese a esta expresión, con tanta suerte que no exemplo que vos puxen están desaparellados. Intentarei que non me pase o mesmo día de examen, pero como nos imos centrar nesto, digamos que obvio o PDF. O PDF é solo para revisar. De acordo? Comezamos agora entón a facer o examen. Primeiro, vais a necesitar instalar este paquete. Aquí a mí xa me aparece. Dolla que instale xa me instalaría. Se non, xa sabedes, package, install, escribides o nome e dades a instalar. Unha vez que remata a instalación, entón cargamos a memoria e unha cousa que convén ter a man é o código. Abrímolo, que nos quede aquí. Vamos cas preguntas. Ben, temos unha variable aleatoria con esta función de distribución que ten extremos 0, 4. Calcular a función de densidade. Temos unha función de distribución. Para calcular a función de densidade hai que derivar. Vale, o código dime que derivar é de comando de maiúsculo. Vale, só teño que poñer aquí, escribir aí a función, podo copiarlo.
e quéreme derivar en función de x. Executo e comprobo que dá este resultado. Podo copiar e deixalo así. Segundo apartado. Unha variable aleatoria con función de distribución esta. Ben, con extremos entre 0 e 4, vale. Pero o que me importa é que me pide a probabilidade de que tome valores entre 1,3 e 3,2. Ben, a unha función de distribución, o que fago é escribir a función de distribución. Xa estará escrita no examen. Vos só teredes que executala, porque así creades un comando que é a vosa función de distribución, a función do voso examen, e poder usar para resolver este exercicio. Como se calcula? Isto é a probabilidade de un intervalo, é o intervalo 1,3, 3,2, co extremo inferior aberto e extremo superior pechado. Vale, se teño a función de distribución será f de 3,2 menos f de 1,3. Vale, a f será a función de distribución, chamelle distribución. Entón, distribución no punto 3,2 menos distribución no punto 1,3. De acordo, recordovos que a teoría di aquí temos un intervalo, a probabilidade de que estea dentro deste intervalo, vou escribir simplemente para que o vexades. Entón, a probabilidade de que a variable estea neste intervalo é f de 3,2 menos f de 1,3. Vale, escribino, o sea, creei a función, escribino, e ese será o resultado. Terceira pregunta. Temos unha función de densidade con valores entre os extremos 0 e 4. Calcula a probabilidade de que esa variable aleatoria, a variable aleatoria que ten esa densidade, sea maior que 1,3. Ben, temos a función de densidade integrar por encima de 1,3. A teoría que nos di é eso, unha probabilidade, aquí é dun intervalo calquera, neste caso si a probabilidade desde 1,3 hasta infinito. Como esta función de densidade ten valor máximo 0,4, tenemos que integrar desde 1,3 hasta 4. Ben, o código para facer a integral é este. Vale, copio a función, pego, e lembrade que hai que deixalo en función de x. Esa expresión non se pode borrar. Chamo de integral, e despois a probabilidade de integral entre 1,3 e 4. De acordo? Cuarta pregunta é derradeira de variable aleatoria. A pregunta é: unha variable aleatoria ten esperanza 1,3, función de densidade, bla bla bla, con extremos 0,4. Calcular a súa varianza. Ben, para calcular a varianza, buscando na chuleta, calcular a varianza é a esperanza ao cadrado da variable polo cadrado da esperanza. No enunciado xa dá o valor desta esperanza. Só temos que calcular a esperanza tamén do cadrado da variable. Vamos por partes.
O enunciado di que a esperanza é un 333. Vale. Como se calcula a outra parte? Esta esperanza de x cadrado. Ben, a idea é esta. Esperanza de algo elevado a r é a integral de algo elevado a r pola función de densidade. Neste caso, esperanza do cadrado da variable elevado ao cadrado. Ben, integral antiderivada a función de densidade é esta, pero vou copiala, saco os paréntesis, sustituyo, recordo, insisto, que é en función de x, isto hai que conservarlo. Ben, isto así sería a integral da función de densidade, pero recordo vos que vai ser a integral da variable ao cadrado, porque a esperanza do cadrado da variable. Por lo tanto, x ao cadrado pola función. Esto é esto con r igual a 2. Vale. Eso é, resolve esa integral e ten que ser en términos infinito e infinito. Como a función de densidade solo é entre 0 e 4, ten que ser integral entre 0 e 4. Resolvo a integral. E aplico en 4 menos 0. Chamolle esperanza de cada. Vale, finalmente a varianza será igual menos de acordarse de executarlo todo. Eso pasa por dar un salto entre grabación e grabación. E teño se encargar o arriberíamos aí. Vale, como se non pasará nada. E a varianza vale ben, esta é a parte de as 4 preguntas de variable aleatoria. O que falta agora é a segunda parte, na que hai 2 apartados de regresión. Hai 4 preguntas posibles, podedes ver no exercicio de exemplo. Estas serían 2 delas. A primeira, bueno, antes de nada, digamos o enunciado, ler o ficheiro, que neste caso ten datos de flores de tamaños de diferentes cousas, léese, créase unhas variables para cada unha das columnas por comodidade. E vamos ca primeira pregunta. Que variable explica mellor o longo do pétalo, o seu ancho ou o longo do pétalo?
explicar mellor a relación ou explicar mellor o comportamento dunha variable, iso é coeficiente de correlación. É mesmo que preguntar que regresión é mellor, a de longo do sépalo en función do seu ancho ou a de longo do sépalo en función do longo do pétalo. É unha pregunta sobre bondade de axuste. E contéstase, por lo tanto, coeficiente de correlación ou coeficiente de determinación. O coeficiente de correlación, comando cor, e de determinación, cor elevado ao cuadrado. Vale, as variables, a que quero explicar longo do sépalo. E primeiro, o seu ancho sea ancho do sépalo. Correlación prácticamente cero. Pues non vai ser destas con tan pouca correlación. Pero hai que facer a seguinte. A seguinte é o longo do pétalo. El NGP. Executo e efectivamente así, contestado. Se o longo do sépalo fose 2 cm maior, que esperaríades que pasase con ancho dese sépalo. Vale. Se unha variable cambia, que pasa ca outra? Dentro dunha regresión, iso era o que se resolvía co coeficiente b, que a pendente da recta. Se x cambian unha unidade e cambian b. Aplicado a isto, se cambian 2 centímetros, perdón, se x cambian 2 centímetros e cambia b por 2. Vale, neste caso, miramos no código, hai regresión, pero tamén hai como ter os coeficientes da regresión. Faise o cálculo, con dólar coeficiente, sácanse os resultados, os coeficientes, e gardanse aquí, chamolle coeficientes. Despois pode chamar ao primeiro e ao segundo, que en primeiro non me fai falta. As variables serán, explica o longo do sépalo, non, perdón, porque non era. Se o longo do sépalo fose maior, entón o longo do sépalo é a variable explicativa, x. Que esperas que pasase co ancho do sépalo? Entón esa é a regresión. Así, extraer os coeficientes, podo delos, é prácticamente cero. É negativo, casi non hai relación. Vale, saco o coeficiente b solo, porque é a segunda parte de coeficientes. Podo verlo. E finalmente, se está aquí, para que non vos quede dúda, multiplicar 3, bueno, 3 non, neste caso 2 centímetros por b. Con eso se teria resolto. Podría poner podría guardar
bueno, aquí se pois en eso. Podría poñer un nome adaptado. Que pasa por facer varias tomas. E iso sería o que subiría a Moodle. Está aquí sería o que subiría a tarefa. E con eso remataría e estaría entregado.